Co obxectivo de fomentar a creatividade e a produción literaria en galego, o Concello da Pobra convoca un concurso de cartas de amor polo Día dos Namorados. Haberá dúas categorías, unha xuvenil para mozos de 14 a 20 anos e unha adulta, con premios en cada unha delas. Os traballos que se presenten terán que ir ao correo electrónico concursoscartasdeamorpobra@gmail.com e nas bases explicamos un pouco todos os puntos que teñen que levar para que sean aceptadas. O prazo de admisión comeza mañá, o 23 de xaneiro, e rematará o mércores 7 de febreiro. E habrá dous premios. Habrá o premio para a categoría xuvenil, que será un iPhone, e para a categoría adulta unha noite na casa rural e unha cena para 2 persoas. A maiores, o Concello convocará un concurso a través de Instagram para que veciños e visitantes suban as fotos que se tomen no fotocall do Banco do Amor, que se instalará no Parque do Castelo. Vamos a facer un banco do amor na Pobra do Caramiñal, estará todo decorado e será feito no Parque do Castelo, está no cartel aquí especificado, e o propio día, o 14 de febreiro, pois se poderán sacar unhas fotos ali, solamente serán válidas as que se saquen ali, e poderánse subir con dous hashtags, non? Era o hashtag Temos Lío e con hashtag Concello da Pobra do Caramiñal. Tamén se deberá mencionar o Goberno da Pobra. Esas son as 3 condicións para participar no sorteo fotográfico. Todos os participantes que suban as súas fotos o propio día 14 de febreiro entrarán no sorteo dunha cea para 2 persoas nun restaurante da Pobra.